moitas grazas por vir nun día tan importante para nós. Cumplir 30 anos que un grupo de teatro como nós, coa casuística tan especial que ten Pontevedra, cumpla 30 anos, é dun valor que non vos conto. Entón, estrenamos obra. Escribírona especialmente para nós. Escribírona especialmente para este 30 aniversario. Logo xa vos contarei ao final. Entón, el día de estreno, adiantamos o estreno por unha serie de circunstancias, entón pedir a vosa comprensión, que recheedes co voso pensamento os nosos fallos, que miredes solo as nosas virtudes e non os nosos fallos. Nada, que vos vexo ao final da obra, pedirvos que apaguemos os móviles ou que os poñamos en silencio e a ser posible que non fagamos ruido ou así, porque, bueno, despistámonos un pouco se escoitamos ruidos externos. Entón, bueno, nada, pedir a vosa colaboración. Moitas grazas por mí.